González, Nicole Grueira Fernández. Os nacionalistas levaron ao Parlamento os novos recortes en materia sanitaria que vende aplicar a Xunta na comarca de Muros Noia. Denuncian a redución do horario do médico de reforzo no PAC de Noia, que atende ademais á poboación de Outes e Lousame. O servizo conta con este terceiro facultativo os domingos e festivos tan só de 10 a 3, cando anteriormente o facían entre as 8 da mañá e as 10 da noite. No Centro de Saúde de Noia, señorías, funcionaba ata o mes de decembro pasado un PAC en horario de 15, é dicir, de 3 da tarde a 8 da mañán, os días laboráveis. Os domingos e festivos desenvolvía a súa actividade ás 24 horas e tiña un reforzo médico, é dicir, un tercer facultativo, de 8 da mañá a 10 da noite. De 8 da mañá a 10 da noite, domingos e festivos. É dicir, prácticamente todo o día, non? Ben, estamos a falar dun PAC, señorías, supoño que vostedes xa o saben, que atende á poboación de 3 concellos, Noia, Lousame e Outes. Esta redución do horario non é o único recorte na comarca, posto que se veu sumar a eliminación das urxencias en Porto do Son. Porto do Son, fíxense, tiñan un servizo de urxencias que atendía a ese concello os sábados, domingos e festivos e que a Consellería eliminou. Directamente e simplemente eliminou. E cando o eliminou? Pois como tantos outros, na pandemia, aproveitou a pandemia para facer limpeza de centros de saúde que non quería atender e elimina o servizo de urxencias de Porto do Son. Nunca máis se volveu a saber do servizo de urxencias de Porto do Son, de maneira que, efectivamente, agora van unha parte do Concello de Porto do Son a Noia e outra parte a Ribeira. Ben. Na súa iniciativa, Rosana Pérez reclamou tamén unha nova ambulancia para a comarca, co fin de dar cobertura ao incremento de poboación que se rexistra durante todo o verán.